en este país, ¿no? Persoas que reciben a Risga, de Integración Social de Galicia, que por lo tanto están obrigadas a estar en un itinerario de inserción que conlleva, por exemplo, cursos de adaptación curricular. En Vilagarcía hai alo menos tres persoas que eu coñeza nos últimos tempos que tiveron a obriga de acceder a estes cursos a Pontevedra e cursos nocturnos que, cando remataba o curso, non tiñan ningún modo de transporte para volver a Vilagarcía. Polo cual, tuveron que deixar o curso porque era imposible, non tiñan ninguna capacidade para volver a Vilagarcía. O cual supoñía que inmediatamente se lle retirou a Risga. Bueno, pois isto é un elemento habitual que pasa neste país. Obrigas para acceder a prestacións e incapacidade física e económica para cumplir as condicións desa prestación e que, polo tanto, ten que conllevar unha acción contundente da Administración para evitar estas desigualdades, porque parece unha auténtica aberración. Por tanto, nos, nese sentido, nos parece absolutamente necesario ese mecanismo de aportación económica que permita ao conxunto de persoas do país acceder aos medios de transporte público. A seguinte cuestión, que evidentemente é igual de problemática, é o que ten que ver coa incapacidade de trasladarse en horarios adecuados entre moitas zonas do país. E non só eso, a deficiente política, digamos, de previsión urbanística que fai que moitas das servizos ou moitas das necesidades de servizos do conxunto do país estén illados de aqueles lugares accesibles. Eu poño dous exemplos claros que identifican claramente como as cousas se fan sin ningún tipo de planificación, non? O hospital do Salnés ou o hospital do Barbanza, dous hospitais que carecen de accesos áxiles e útiles por transporte público, o que fai que en moitos casos as persoas que teñen que utilizar eses ambos hospitais non teñan posibilidades horarias para acceder mediante transporte público colectivo, o que fai que en moitos casos teña que acceder a transportes moito máis caros, como poden ser os transportes privados individuais, ou, en todo caso, a dificultade que significa que en moitos horarios non haya transporte e teñan que adaptar a súa vida normal a estes horarios. Outros exemplos que pasan habitualmente, como vostedes saben, o Estatuto dos Traballadores recolle que para acceder a unha consulta médica disporás do tempo necesario. Se esa consulta médica se dá nun hospital destes onde non hai horarios de transporte público suficiente, significa que en moitos casos se podes estar conllevando unha sanción empresarial porque tes que exceder do horario habitual para unha consulta cando a realidade é que se fai pola imposibilidade de medios de transporte. Por tanto, nos parece que esta é unha iniciativa absolutamente necesaria que compre reformular o mecanismo de transporte por estrada de viaxeiros deste país, pero sobre todo articular medidas de axuda para aquelas persoas que teñen dificultades económicas. Por tanto, dende a Alternativa Galega de Esquerdas vamos a apoyar a iniciativa. E fago unha chega que non ten nada que ver co que estamos falando, pero que acabo de ver o correo e ás 10:29 chegaba unha excusa de asistencia da voceira do Grupo Mixto. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Turno ahora para o Grupo Parlamentar dos Socialistas de Galicia. Ten a palabra o seu portavoz, señor Fernández. Gracias, presidente. Bos días a todas e a todos. Señora Pontón, coa presentación desta proposición de lei se retrata a vostede como unha insufrible exixente das obrigas e responsabilidades do goberno do señor Feijóo, da Consellería de Infraestructuras e Vivenda e da Dirección Xeral de Mobilidade. Eu me temo que está a pedir peras ao olmo. Está vostede a pedirle á Consellería, que ignorou a palabra transporte na nomenclatura, nada máis e nada menos que poña en marcha unha nova política de transporte colectivo por estrada que abranga o 100% do noso país. Que significa?